Tarragona dale tempo para estar en familia. En Canal Rías Baixas queremos ser un máis na túa mesa por noite boa. Imos darlle a volta a Rías Baixas na procura das mellores propostas de lecer, coñecendo xeitos únicos de vivir un Nadal tan atípico como este. Ademais, petaremos nas portas dos colexios para descubrir que argallou a rapazada para desexarnos boas festas. Especial noite boa, o xoves 24 a partir das 10:30 en Canal Rías Baixas.